De novo con todos vostedes, lle damos a boa noite e a benvida a Balbino González, portavoz do Bloque Nacionalista Galego no Concello de Porto do Son. Benvido, señor González, como estamos? Moitas gracias, estamos ben, un ano despois de... Sí, estábamos facendo balance, moi contento aquí de o teu convite. E este é a súa casa, para vir a contar e a falar e a analizar a política, neste caso como portavoz do Bloque Nacionalista Galego, a analizar a política municipal. Non sei como están facendo ou como está levando estas borrascas, non sei se lle gusta, as disfruta ou as padece. Vamos a ver, as borrascas non son boas ni no mar nin en terra. Casi sempre, home, no mar, os que fomos xente do mar sabemos que despois dunha borrasca o peixe móvese, é máis fácil ter boas capturas, pero na borrasca política casi nunca un pesca ben, non? Nos no son vemos que realmente eu estou moi preocupado, ademais, pola situación política do Son, porque... A ver, axúdenos a entender esa preocupación. Pois esa preocupación débese a unha parálise que hai sobre o goberno municipal, vese que está falto de ideas que dan paso a proxectos, e non vemos que se inicie ningún proxecto o cal poidan camiñar, pois unha variable aí é facer do Son un concello un pouquiño máis dinámico en canto a comercio, postos de traballo, un concello con carente de algúns servizos, non de todos, pero sí que faltan moitos servizos, e carente de oportunidades para a xente, non hai postos de traballo. Por lo tanto, a xente, pois, tendo o carón do Son, concellos como Boiro, Pobra, Ribeira, pois tende a ir a traballar a estas fábricas de transformación de produtos do mar e acaban mercando ali un piso e establecéndose ali. Por iso temos un problema demográfico tan grande no Son, non? Logo iremos ao chan industrial. Antes, se lle parece, empezamos polos orzamentos que se aprobaban fai un mes, máis ou menos. Exactamente, en decembro. A finais, nos últimos días de decembro. 12,9 millóns de euros. Fágame unha valoración dos orzamentos da proposta e dos, digamos que dos principais obxectivos dende o punto de vista das inversións, non do gasto corrente. Sí. Pois as inversións, se empezamos por aí, que son gastos, naturalmente, empezaremos polo apartado de gastos, diría que disminuíron un 16%, que é unha cantidad considerable. Isto traducido en euros son 600.000 euros. Pasamos de 3.300.000 euros no 2024, porque no 2025 non se elaboraron orzamentos nun goberno municipal como no do Son, con maioría absoluta, é algo que non se entende moi ben, non? Cando ademais o Partido Popular lle bota tanto en cara ao presidente do Estado dicindo que non prepara orzamentos, pois non se prepararon, entón temos que facer sempre referencia aos orzamentos co exercicio de 2024. Entón sí que no 2026 que se baixe en investimentos un 16%, esta cantidad pois é un pouquiño preocupante, sobre todo, ademais, cando despois se pechou o exercicio, pois vemos que realmente non se executa o 100% o investimento, senón no 2024 executouse un 65% solo do investimento. Pois se de 2.900.000 que é o investimento real en este exercicio, lle sacamos somos capaces de executar un 65%, estamos falando de moi pouca inversión, de moi pouca obra, non? Entonces así temos un concello pois moi colapsado, moi parado, non? O comercio, a hostelería están prácticamente agonizantes, o sea, temos unha plaza de abastos, por facer referencia, non quero ser pesimista, pero quero falar da realidade, non? Unha praza de abastos con unha peixería e unha froitería. Non hai máis postos na praza de abastos. Este mes pasado pechou unha das dúas librerías que temos no concello. Pechan bares, pechan... Isto realmente o teño como unha alarma, un aviso, non? Isto é un sensor de que a cousa está empobrecendo, non? Realmente falaba vostede antes deses 12.900.000 euros, claro que é unha cantidad moi abultada, pero que subeu o orzamento, que é onde saca peito o noso alcalde, pois subeu a base de subir impostos. A carga impositiva no Concello de Porto do Son é moi alta. Solo de IBI recádanse 2,5 millóns de euros, solo do concepto de IBI.
O sea, pagamos un IBI que nin Santiago, nin que viviramos na Plaza do Obradoiro. Entonces, entre impostos directos e indirectos e tasas, o Concello recada 5,5 millóns de euros, é unha cantidad moi importante. Estamos falando de uns ingresos que só se fan a través de impostos, de irlle un pouco ao bolsillo a xente, e habría que buscar outras fórmulas de buscar outros ingresos, non? Ir a convenios ca Xunta ou ca Diputación? Exactamente, realmente hai unhas subvencións que en ese apartado de ingresos as subvencións son importantes, pero tamén nos baixaron, non? Baixaron unha cantidad importante que son eses cartos que se reciben por parte do Estado, da Xunta ou da Diputación, non? Quen realmente colabora máis co Concello, pois, bueno, aparte de que o Estado, percibimos do Estado 2,5 millóns de euros, pero a Diputación é a que realmente se está mollando agora, axudas a moitas cuestións, non? Como poden ser a do POS, un POS agora que vamos a recibir 800.000 euros, esa é a cuantía que se baralla, mañán temos pleno e ese punto vai a pleno, non? Vai o POS do 2026 para unha inversión en obras de 200.000 euros e 600.000 para gasto corrente. Home, é unha cantidad moi abultada de gasto corrente porque o POS adicional de finales de ano tamén foron 200.000 euros para gasto corrente. Esta cantidad de gasto corrente ten un orixen en que o Son ten unha débeda importante, non? Porque non é un concello non endebedado. Sí que non temos débeda coas entidades financeiras, pero temos unha débeda importante con outras administracións, non? Como a Xunta, a Diputación e, como ben dice vostede, pois a Mancomunidade de Concellos Serra do Barbanza. Suman en total casi 6,5 millóns de euros. A xestión do lixo. É casi a mitad dese orzamento, non? Entonces, é preocupante. Por eso ven ese gasto corrente, a inversión que despois non se fai, que é un sistema, é un modus operandi deste goberno do Partido Popular, é xerar moito remanente de tesourería para despois ir enchendo a urniña de votos, xa sabemos como é a atitude desta xente, e irse polas parroquias, e asfaltar aquela pista, endereitar aquel muro, poñer aquela farola, e sempre pois un poquinho a conta deste remanente de tesourería que se crea ou non facer as inversións que merece o Concello, non? Nos orzamentos da Xunta, ustedes fixeron as súas propostas e analizaron os orzamentos da Xunta para a comarca e tamén para Porto do Son, que hoxe é onde digamos que máis nos queremos ou me quero referir. Vostedes propoñían que a Xunta metera polo menos uns 5 millóns de euros no presupuesto para facer polígono industrial, non? Que é un das eivas que ten este concello, que ten Porto do Son dende fai tempo e que bueno, non sei como estaría esta situación. Pois sí, entre outras cousas, puxemos 5 millóns, como dice vostede, porque creemos que realmente Porto do Son, no 2016 aprobou o Pexón, e ten destinado uns terreos para o parque empresarial. É unha promesa moi recurrente do goberno do Partido Popular, do señor Luís Soujo. É unha promesa que me recorda moito o conto de Manolito que viene lobo, porque ao final acabaron comendo as ovellas porque de tanto que vino lobo non era verdad, pois un día comeullas. Igual algún día aparece, dá a campanada e aparece este parque empresarial, pero é de necesidade xerar terreo industrial no Son, porque non temos un só metro cuadrado de chan industrial. Un día aparece unha empresa, como ahora apareceu unha empresa pois de alimentación no Concello de Muros, que ten parque empresarial, un concello de 9.000 habitantes como o noso, e ten terreo industrial ali preparado para recibir esa empresa que vai a xerar riqueza e postos de traballo, non? Non pode ocurrir eso, porque non temos preparado o parque empresarial. É unha promesa de hai 15 anos xa do Partido Popular, pero que non cuajou aí, e seguimos nas mismas, ahora que veñen as eleccións, volveremos a recurrir e a prometelo, pero non é así. Nos é unha das partidas que pedimos que fixemos unha emenda aos orzamentos da Xunta, reclamándolle, pois, a parte de outros gastos, como podía ser o complexo deportivo da Tarela, ou a cuberta do polideportivo,
que leva moito tempo en mal estado, pois entre esta partida que creemos que é de vital importancia, non? Sin un parque empresarial o son, non podemos fomentar traballo porque todos os concellos limítrofes o teñen, non o teñen Lousame e Outes, concellos moito máis pequenos que o son, naturalmente. Lousame ten 3.000 habitantes e Outes 5.000, porque ademais tampouco teñen pexón, o sea que é unha traba grande a hora de xerar chan industrial, non tes pexón, estás todavía polas normas subsidiarias antiguas, entonces xerar chan industrial é máis complicado, pero son podría xa ter xa debería telo, hai moito tempo e ter xa algunhas... Sí, a verdade é que leva unha promesa de hai 10 anos, vale? 15 que son os que levan, 2011. Sí, ou 15 anos. 15 anos. Sí, sí, bueno. E... acaba de ser vostede do Centro Deportivo Atarela, pero aí hai un convenio que a Xunta, ou polo menos está publicado, que hai un convenio que a Xunta aí de... Ten vostede razón. Uns 650.000, e en que consiste en ese centro e, digamos, que información ten sobre as reformas que se están facendo? Está ubicado xinasio, piscina, unha pista de pádel. E, bueno, hai demanda como para poder ampliar ese complexo deportivo, sería o bo, e de feito vais a facer. Estáse agora tratando de licitar, o que pasa que a primeira licitación quedou deserta. Sí que hai un convenio ca Xunta de Galiza, donde realmente o son pon a mitad do investimento, que son 390.000 euros, e a Xunta outros 390.000. Está ben, porque poñendo 50% a Xunta parece que se ve máis motivada a colaborar, non? Pero, bueno, o son faino a través de un préstamo co IGUS, e creemos en esa forma de invertir que é unha forma moi pobre, non? Se se fai a través de un préstamo, pois teríamos que recurrir a outro tipo de subvencións ou de buscar un pouquiño. Creemos que iso é unha falta de xestión do noso alcalde, non? Que sempre se recurra ao préstamo. Home, a economía de unha familia, se sempre se vai ao banco a pedir, non pode ser moi bollante, porque os préstamos hai que pagalos. E o Concello do Son vai estar endebedado hasta dentro de 10 anos. En unha ocasión, nun pleno, comentei ao alcalde, digolle que, bueno, que vai a herencia envenenada me vai a deixar aí, non? Vai a deixar unha débeda de anos, non? Pero sí, que realmente hai que deixar ver máis xestión. A xestión económica é importantísima. Importantísima, é principal. Importantísimo. E dentro desta xestión, outra das cousas que pedían vostedes como grupo político era un centro de interpretación para o Castro de Baroña, non? Ainda que aquí podemos abrir, se quere, un capítulo que podíamos chamarlle turismo e as fortalezas ou as debilidades que ten Porto do Son, ou as fortalezas ou as potencialidades, pero que non desenvolve. Sí, exactamente. Sí que ten fortalezas, unha delas é esta, é unha gran fortaleza, ademais, un castro de Baroña da singularidade que é este castro, non? Que, bueno, simplemente o castro ten, no 2011, xa aprobado un plan de protección do castro, pero é un primer paso que se dá. Habría que recurrir ahora a un plan director que potenciase ese plan de protección e empezase a realizar realmente todo o que debe rodear o castro para que o noso castro xere beneficios, non? O primeiro sería un centro de interpretación, naturalmente que sí, con unhas visitas guiadas. Claro. Parece que o señor Ujo agora sigue un pouco o noso consello e empeza a falar un pouco deste tema, non? Aínda que solo de pasada, non? Pero sí que unhas visitas guiadas, se nos visitan 130.000 persoas na época estival e veñen ao Castro a miralo, pois eu simplemente o cálculo polos dedos a 3 euros por persoa xa son medio millón de euros. Dan para facer algo, unha pequena obra non son. Hai que recurrir á Consellería de Cultura ou a calquera outra entidade da administración e recabar, tirar por ese proxecto, non? É o proxecto do turismo no pueblo, non?
Si realmente entramos no Instituto Galego de Estadística ou no Instituto Nacional de Estadística, vemos que o turismo non son, ni siquiera ten datos sobre o PIB, non ten ningún porcentaxe sobre o PIB. Vemos que a pesca si ten un 24% do PIB de Porto do Son, o sea que é un motor económico do Son, xera riqueza, postos de traballo, pero o turismo non son solamente nesa época estival, non somos capaces de desestacionar o turismo, que sería o bo, non temos infraestructura, habría que recurrir, pois igual, a crear algunha empresa público-privada que facilitase pois a creación de hotéis, restaurantes, que realmente vémolo en concellos moi turísticos do noso país, que sin a infraestructura hosteleira non vas a ningún sitio, non? Entonces, o Son aí en ese paso está trancado. Hoxe escoitaba na televisión o presidente da Xunta, o señor Rueda, falando de unha partida de, creo que eran 6,1 millóns, para potenciar os humidais. Nós tiñamos un gran humidai no Son, que son as lagoas de Xuño e de San Pedro, con un centro de interpretación precioso, creouse no 2010. É un hábitat de moitas aves de paso que realmente atraen xente, atrae turismo. Hoxe, falando de humedais... Hai un turismo especializado exactamente, o wildlife. Un turismo que non é de deixarse a bolsa, de irse pola mañá, marcha pola tarde. Observación das aves. Exactamente. Entonces, pois acordeime de unha vez que lle inquirín ao señor Oujo por que se deixou abandonar, porque está totalmente destruído este centro de interpretación, sin ninguna contemplación. Díxome que non apostaban por isto. Non apostar por isto é non apostar polo turismo, porque o turismo non vai a ser só playa, porque na playa o turismo que temos é turismo de playa. Ven de Santiago pola mañán e marcha pola tarde. Ese turismo realmente é pouco rentable, diríamos. Sí que, bueno, é un turismo que sempre deixa algo, naturalmente, polo menos leva o nombre do Son un pouquiño máis alá dos nosos límites. As vivendas turísticas ou as casas de turismo rural están en auxe, segunda vivenda, residencia... Segunda vivenda sí que temos, e realmente iso é o que fai encarecer a vivenda no Son. A veces unha casa no Son vale máis que un piso en Santiago, e parecenos algo incongruente, non? Pois é por esa demanda turística de esa segunda vivenda. Realmente hai que optar a segunda vivenda ou unha vivenda de aluguer, porque non hai infraestructura hosteleira. En Portosín ten un hotel, o Son ten outro, dous, e acabouse. 80-90 persoas ou 100 persoas xa colapsaron o noso sistema hosteleiro, a nosa capacidade hosteleira. E, bueno, o alcalde estuvo en Fitur, que ademais é o presidente da Mancomunidade de Muros Noia, e se presentaron ali a Ría de a Estrela, que promociona as peregrinacións marítimas, e a sexta edición da ruta Rías Baixas, o camiño da Ría de Muros Noia, e que tamén a base esta cultural da vía querinísima que vincula a 14 países da Unión Europea e tal. Como ve estes destinos, estes camiños, que en fin é o camiño a Santiago, pero polo mar, entrando por Noia? Nós sempre poñemos aí a nota mariña, non? Mira, na miña opinión, calquer proxecto que se emprenda sempre vai levar xa ao porto. Non é un proxecto inmediato que vai a saber repercusión, pero ao cabo de tempo sí que unha vez que formes parte de todos estes boletíns informativos, turísticos e tal, o Son vai a estar aí, ten un camiño marítimo da Ría da Estrela, da Ría de Muros Noia a Santiago, sempre todo canto sexa potenciar un proxecto, pareceme unha cousa estupenda. Están inmersos aí varios concellos e, polo tanto, eu creo que é unha idea que se debe aplaudir e que se debe apoiar. Claro, é un camiño que non leva moitos anos, ten un pouquiño o país atrasado, porque polo mar, vale, pero dentro dos anos hai que axudar a eso, porque todos son dinámicas, non? Sí. Hai que crear esa dinámica, hai que potenciala, hai que dala a conocer, non?
como pois algunhas cousas boas que temos, esa Azul de Portosín, non? Esa firma de identidade de calidade, non? Porque poderíamos decir que forma tamén parte desa Galicia calidade. Hombre! O noso Azul de Portosín, ese peixe que ademais Portosín ten ali uns restaurantes na Plaza do Curro, non quero numeralos porque igual me esquezo de algún e despois hai un lío, pero sí que hai un que potencia de unha maneira especial este Azul de Portosín, non? E vas a comer un filete de sardiña riquísima, bastante natural, pero moi ben condimentado e moi ben elaborado, que deixa moi bo lugar á firma Azul de Portosín, non? Esa sería tamén. E ademais son dos portos importantísimos dentro do cerco. O cerco realmente o noso motor económico, Portosín é o noso motor económico do Concello, porque despois temos unha factoría que é a Ornanda, que é unha empresa grande, pero pouco máis temos a Mancomunidade de Concellos da Serra Barbanza, que albergaba 160 empregados, pero bueno, que vai de capa caída, entonces é unha empresa que seguramente reducirá moito a súa plantilla. Claro, temos que dedicarlle un minuto polo menos á Serra da Barbanza, porque desde primeiros de ano, a primeiros do pasado mes de xaneiro, se firmou o convenio entre a Serra da Barbanza e Sogama, e agora se leva o lixo a Sogama a Cerceda, vale? Entonces, que valoración fai vostede desto? Cal é a débeda que ten Porto do Son con a Serra do Barbanza, porque de aí veñen os problemas, non só de Porto do Son, sino de todos os concellos, naturalmente, de todos os concellos. Pois esta é unha responsabilidade que lle achaco aos alcaldes, sobre todo a Luís Soujo, alcalde de Porto do Son, leva 15 anos gobernando un concello que forma parte da mancomunidade. A súa responsabilidade ten o respeto. Non podes decir yo mismo a un alcalde que leva o que vai este mandato, que se iniciou no 2023, non? Non teñen a mesma responsabilidade, naturalmente. A débeda é importantísima, son 22 millóns que lle deba a mancomunidade a empresa adxudicataria do servicio do tratamento e da recollida, fomento de contratas de construccións. O son, antes falábamos dos orzamentos, esa débeda non se reflexa nos orzamentos, a min deixoume un pouco descolocado, vamos a decirlo así, preguntei o porqué, dixéronme que realmente a débeda é da mancomunidade, non é do Concello, pero sí que Luís Soujo, como alcalde presidente do Concello de Porto do Son, firmou un convenio de un plan de pagos desa débeda a 10 anos, por lo tanto, como que non somos é como se a unha familia lle chega un acreedor petando na porta e di, no, a débeda ten a miña muller, non son eu, pero, sin embargo, somos bens gananciales, non? Pois isto pasa o mismo. O Concello de Porto do Son, como todos os concellos da mancomunidade, xeraron unha serie de causas judiciales contra fomento de contratas por diferentes cousas e deixaron uns anos de pagar a cuota a fomento. Sin embargo, sí que se lla cobraba aos veciños religiosamente no seu tempo e forma. Entonces, que agora esta débeda moi ben non se sabe de onde vai a sacar. Falábamos antes do remanente, falábamos o remanente de tesorería e do gasto corrente que che poden ocasionar algunhas administracións como a Diputación. Claro, pero todos os concellos van a ter que pagar a súa parte, o que lle corresponda. Menos, sí. Que conste que Fomento de Contratas tuvo a ben reducir os intereses da débeda un 50%. E Coembes tamén entrou con unha partida importante pagando os envases, pero sí que agora o que queda é unha planta de transferencia, sendo como foi no seu día un proxecto innovador, un proxecto que aínda tería futuro se se apostara por el debidamente, e habría que buscar unha inversión para que realmente se renovase esa planta medioambiental de Serbia, pero non se aposta por eso. Parece ser que as palabras do señor Oujo son de que eso foi un mal parto no seu día. Non é verdad, era un proxecto moi ambicioso, un proxecto innovador, un proxecto que, ao contrario de Sogama, recicla moito máis o lixo, porque crea o compós a través do orgánico, é un compós que debería xerar, ademais, beneficios. Nunca foi así, porque a maquinaria foi quedando obsoleta, e ao final a planta pois é o que é, naturalmente. Temos que dedicar un minutiño.
ao novo centro de saúde, que parece ser que agora a Xunta pon aí polo menos unha dotación de 600.000 euros para este ano para poñer en marcha sacar adiante ese proxecto. Que valoración fai desto e cales son un poquinho as necesidades? Esa 600.000 euros é unha partida xenérica, está dentro dunha partida xenérica, non sabemos como os vai aportar a Xunta aínda, non? Porque unha partida específica sí que non houbo. Ese centro de saúde eu realmente pareceme un disparate precisamente porque non é necesario. Vostede renovaría, reformaría o renovaría e reformaría o que hai. O alcalde, cando eu entrei de concelleiro no ano 2019, tiña unha teima aí, tiña unha eiva que era a de facer un concello novo, chamáballe Mamotreto, o concello que hoxe temos, a Casa do Concello. Renovouse e temos un concello moi acolledor. Hai que decirlo, é un concello que entras ali, pois ves que está recén renovado, rehabilitado, un concello que me parece estupendo. O mesmo habría que facer co centro de saúde, porque ademais a ubicación que lle buscou o señor Oujo a ese centro de saúde é, vamos, de locos. Eu nunca vin que nun concello se construíra en riba dunha rúa. É unha rúa que leva, pois, bueno, os meus ancestros, que foron do son da familia dos Martucos, si levantaran a cabeza e bien que se construye encima da Rúa da Roda, dirían, bueno, pero isto a quen se lle ocorreu, non? Vamos a empezar, incluso se podría dubidar do estado mental desa persoa. Pero construye un trozo de centro de saúde na plazoleta contigua á Casa do Concello, colle a Rúa da Roda e colle un espacio que hai amplio, que está xardiñado, da outra parte da rúa. Creemos que nos parece unha barbaridade eso. O que hai é que potenciar os servicios, que é a parte importante dun centro de saúde, non? Que non falte o pediatra no verán como falta. Pasamos de 15 sanitarios e 3 administrativos a ter 8 no verán, con unha carga de traballo esta xente inmensa, porque se triplica a población. Bateuse un récord de usuarios sin precedente. Ese realmente é o que hai que potenciar no centro de saúde do Son. Portosín, no seu centro de saúde, que leva un ano de baixa facultativa titular desa plaza, e teñen a que cubrir os sanitarios do centro de saúde de Portosón. Iso realmente creemos que é o obxectivo, potenciar os servicios, porque de nada vale ter un centro de saúde novo, moi acorde cos tempos actuais, se despois dentro non hai facultativos que o atendan, non? Bueno, señor González, temos que rematar, pero tengo un minuto para decir o que vostede queira e do que eu non lle preguntei, porque non nos dá tempo para todo, estaría máis tempo falando con vostedes, pero temos que rematar. Que lle gustaría decir para rematar este pase por aquí? Viña pensando ahora no coche, a medida que viña aquí a Ribadumia, que veño moitas veces aquí a Cambados, son propietario dunha viña, e traio a analizar o meu albariño e o meu mencía, non? E viña pensando que me acordei de que había un ferreteiro que vendía cravos, e el decía, perdo un céntimo só en cada cravo, pero vendo cravos que mece medo. Entón, eu iso comparo coa xestión do señor Oujo, non? De decir, bueno, non nos leva a ningún sitio, vende moito fume, vende moitas obras, pero non nos leva a ningures, non? O Son é un concello en vía morta, non? Eu a xente diríalle que isto non é un sácate ti para poñerme eu, non? Eu o que teño é en mente un proxecto diferente para o meu concello, un proxecto que se basea nos servicios e na xente, e creemos que por aí empézase, non hai unha varita mágica, porque realmente hai moitos problemas que son os que levan o Son ao seu estado actual, pero realmente hai que coller cada área, cada parte, e empezar a traballar en ela. Por lo tanto, eu comprométome a que realmente ese sea o camiño, e de feito aquí estamos como oposición, fomos remontando de 2 concelleiros, ahora somos 4, creemos que realmente faríamos moito máis polo concello do que hasta agora se está facendo. Señor González, foi un placer contar con vostedes nesta edición de Falemos. Moitas gracias. A ver si neste ano, a finales, por lo menos, temos outra ocasión, porque en maio hai examen. Sí, en maio do ano que ven. Verémonos, pero no auditorio. En maio hai examen. Bueno, lle damos as gracias e as boas noites. Eu as gracias dou bolas a vos por espallar
pois o noso traballo e o noso proxecto. Un placer, este é a súa casa, de acordo? A casa de todos, este é a casa de todos os concelleiros e portavoces. Isto foi todo o que nos deu de si esta edición de Falemos con Balbino González, portavoz do Bloque Nacionalista Galego no Concello de Porto do Son, con Cesario Pardal, presidente do Clúster de Turismo de Galicia, e con Jacobo Pérez, alcalde de Caldas de Reis. A semana que ven, máis e mellor se é posible, moitísimas gracias e coídense e protéxanse destas borrascas meteorolóxicas. As outras, as políticas, cada un que faga como poida. Moi boas noites, gracias, saludos, adiós, adiós, adiós.